O espectáculo Don Gelati do mago Dani García puxo o broche de ouro a quinta edición do Festimaxe de Lousame que se levou a cabo esta fin de semana. Un espectáculo de máxia e humor do que puideron gozar de ceas de cativos. O espectáculo Don Gelati do mago Dani García puxo o broche de ouro a quinta edición do Festimaxe de Lousame. Unha actuación que tivo lugar no Auditorio da Casa da Cultura de Lousame este domingo 29 de novembro a 6 da tarde participación foi de balde. Este espectáculo de música e humor estivo dirixido a un público familiar, partindo dos problemas que lle se presentan a este particular vendedor de xeados, Dani García ofrece un espectáculo de máxia que requiriu da participación activa de toda a familia, cuxo apoio foi fundamental para que pudera resolver cada un dos problemas que atopou o mago nos 50 minutos que durou o espectáculo. Con esta actuación, o Concello de Lousamea pechou a quinta edición do Festimaxa 2020, que durante os tres últimos domingos de novembro reuniu no municipio a Fanny Triana, ao Mago Teto e ao propio Dani García, unha programación deseñada polo Concello de Lousame en colaboración coa Deputación da Coruña.